Grazas, presidente. O sinistro de Angois é responsabilidade do Estado e dos partidos que por intereses electorais inauguraron as presas o suposto AVE galego con modificacións do proxecto orixinal de deficiencias na seguridade. Ocultar esta negligencia dos poderes do Estado é o que se pretende conseguir coa negación dunha comisión de investigación no Parlamento galego. Poden, dendo Partido Popular, poñer as excusas que desexen, pero a responsabilidade da Administración no sinistro de Angrois é evidente e agora as víctimas sofren as mentiras e ocultacións do Estado por suposto as razóns do Estado, pero dun Estado que protexe os poderes fácticos fronte á cidadanía. Xa sucedeu noutros sinistros no Estado español, como o Metro de Valencia, ou na xestión do IA-42 en Turquía, ou mesmo no recente accidente e rescate fallido do grupo de espeleólogos en Marrocos. Trátase dos poderes do Estado encubríndose a sí mesmos ante as negligencias e irresponsabilidades, poñendo os seus intereses por riba das vidas e dereitos da cidadanía. Resulta obvio, entón, que os intereses do Estado non son os da maioría social que o sostén, e aí está a descomposición e crise do réxime político que se empeñan en non ver. O 24 de xullo de 2013, a catástrofe do Albia 04155 deixa en Galiza morte e feridas que se prolongan por non poder investigar a fondo o que ocorreu. En 2001 púñase a primeira pedra do chamado AVE galego, iniciando unha década e media de promesas, retrasos e chapuzas na súa construcción, mentiras e promoción dun modelo de alta velocidade mentras estanca e deteriora a rede de cercanías galega para vertebrar o territorio. A liña Ourense-Santiago, contratada en 2004 polo Partido Popular, antes de perder as eleccións, foi inaugurada en 2011 polo PSOE, antes de perder as eleccións, e de volta o Partido Popular no Goberno central. Esa liña, vendida como de alta velocidade, resultou non ser un AVE. Mentiron a cidadanía por interese electoral e iso tivo consecuencias fatais. Dixeron que a nova liña de alta velocidade melloraba a seguridade porque utilizaba tecnoloxías puntas. Era falso. Non instalaran os sistemas ERTMS que estaban orzamentados e que terían evitado o sinistro. Logo, xusto despois do accidente, negaron que o venderan como alta velocidade para non presudicar as empresas. Esa foi a súa prioridade nos primeiros momentos. Os negocios antes que as víctimas. Os informes periciais poñen en evidencia como unha das causas da tragedia de Angrois a reducción dos parámetros de seguridade realizados polo cambio no proxecto ante as presas da inauguración. Estas foron decisións políticas e por iso debe haber responsabilidades políticas. Foron decisións políticas as que aceleraron as obras e as que excluíron o sistema ERTMS ou as que non melloraron os sistemas de sinalización nin instalaron balizas ASFA. Deixaron todos máis dos maquinistas que se advertiran repetidas veces da perigosidade da curva da Grandeira en Angrois e da insuficiente sinalización, pero non foron escoitados. Deste xeito, o Estado lava as mans nas súas responsabilidades e o fallo humano sinálase como único responsable a pesar dos informes periciais independentes que sinalaron que de ter instalado o sistema ERTMS terías evitado o accidente. A historia de chapuzas do AVE continúa coa inauguración recente da liña Coruña-Vigo sen o sistema ERTMS que tería evitado o sinistro de Angrois. O BOE publicou a licitación para dotar deste sistema de seguridade a liña Coruña-Vigo por uns 69 millóns de euros. Non obstante, e despois da inauguración do novo eixo atlántico, outra vez en período electoral, non contará con ERTMS ata aproximadamente ano medio despois. O que non se sabe se conta co resto das medidas de seguridade, sinalización, saída de gases en túneles, curvas ben peraltadas. Así, durante o seu primeiro ano e pico, a línea circulará co sistema de seguridade das vías convencionais e non será ata 2017 cando este operativo o ERTMS. As vítimas reclaman unha verdadeira comisión de investigación parlamentaria.
Fágano e comprenderán que na procura da verdade sobre o sinistro de Angrois as vítimas e a sociedade civil galega está moi por riba da dignidade deste Parlamento que teóricamente representa. Queremos rematar con unha lembranza de recoñecemento ás vítimas e a súa loita para conseguir que se investigue en verdade. Unha lembranza á veciñanza de Angrois, o personal de emerxencias, que, por certo, tamén debería de ser revisado, porque, si pudo actuar en Angrois, foi porque había un dispositivo cara ao 25 de xullo, pero que non ocurra unha desgracia en outro momento, porque os nosos servicios de emerxencia privatizados e desmantelados non serían quen de dar resposta. Remate. Tamén remato xa unha lembranza para o colectivo ferroviario castigado e acusado de ser o responsable, e tamén para toda a cidadanía que acudiu de forma urxente a doar sangue. Pedímoslle que, si realmente queren que se sepa a verdade do ocurrido a Angrois e que se faga xustiza, voten a favor desta iniciativa. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.